A xestión da Escola Infantil Municipal de Vilagarcía deixa moito que desexar. Así o entende cando menos o BNG apoiándose nas denuncias de algunhas familias que aseguran que por 4 horas de servizo están pagando como por unha xornada completa de 8. Temos familias que están denunciando que por 4 horas se lles está cobrando a xornada completa. En ningún documento dentro do Concello, nin do propio regulamento, se establece que haxa esas medidas. As familias non tiveron acceso e nós non fomos tamén quen de atopar iso en ningún sitio. A denuncia do BNG apoiase, por exemplo, no caso de Alberto, di que cada mes paga 80 euros de máis. O meu neno vai 4 horas, de setembro, que estou chamando a servicios sociais, dicindo a ver por que me cobran unha xornada de 8, non? E de onde o sacan, non? Entón, todo é boas palabras, eu non sei que, eu non sei cuánto, entonces, pues nada, un día farteime e decidí metilo por rexistro. En esa queixa inclúe tamén outro dos problemas que presenta o centro. Están a abrir media hora máis tarde do que se contempla no prego de condicións que regula o seu funcionamento. Unha nai, pois, encontrou un traballo para empezar ás 8 da mañán, comentoumo que díxolle se podía deixar ás 7:30 e eles dixeron que non, que o horario é ás 8. Cando no prego de condicións que tiven acceso a él, que fai 25 anos, que está no regulamento que está exposto na página web do Concello, din que abren ás 7:30. Ante a situación que están a denunciar algunhas familias, o BNG quere saber agora cantas persoas se puideron ver afectadas nos últimos anos polos horarios e os cobros incorrectos. Dende aquí, nós dende o BNG, unha vez máis, volvemos a instar ao Goberno a que, sin deixalo un minuto máis, se poñan e solucionen o problema e, sobre todo, canto antes se lle devolva ás familias que así o están reclamando os cartos desa metade de xornada que se lles está cobrando. Tamén denuncian as contradicións que detectan na información que figura no prego de condicións e o que se reflicte despois na páxina web do Concello.